sigo pensando que as regras protexen sempre o débil, non? Iso é unha idea xa da Revolución Francesa, pero me dá a impresión de que hai que voltar un pouco aos principios xerais da igualdade como punto central da cidadanía, non? Entón, é a gran diferencia que vexo co xornalismo de hoxe. Desapareceu a posibilidade de asumir as túas propias responsabilidades